O Entroido de Bueu diferenciase sobre todo polo gran número de comparsas que temos, a súa calidade, a súa participación no Entroido e tamén pois a implicación de todos os veciños e veciñas. As primeiras comparsas de Bueu saíron á rúa hai máis dun século porque hai unha publicación que o resume moi ben, que se chama 100 anos de Entroido, e a partir de aí foron evolucionando ata chegar, pois tivemos grandes referentes como foron as pirilleiras, ata día de hoxe no que temos pois 6 comparsas no municipio. Pirilleira era eso, ser pirilleira, que pirilleira significa criticona ou criticón. Sabíalas todas. Entonces, era iso, ir a ensayar todos os días, rectificar un pouquiño nas cancións, logo, bueno, botábase un par de meses tranquilamente indo todos os días a ensayar. O Entroido foi evolucionando, xa te digo, as comparsas teñen máis de 100 anos de evolución, pero hai outros elementos máis recentes, como o enterro do páxaro de Malagoiro, que de fai 30 anos, máis ou menos, logo veu o enterriño da sardiña, e cada ano pois intentamos achegar propostas novas para todos os públicos, idades. Sala en Paraíso tivo bastante influencia no noso Entroido, porque ali se celebraban sobre todo bailes de disfraces, tamén os festivais de comparsas do Bueu Atlético Balomán. É moi importante que o Concello apoie o Entroido porque forma parte da nosa identidade e penso que desde o Concello temos que apoialo para que as actividades para toda a veciñanza. Pois o Entroido da Illa, tal e como recolleu José Manuel do Pazo, que investigou sobre este tema, deixou de celebrarse en 1975. Entón, este ano, que xusto coincide 50 anos despois, pois decidimos apoiar a súa recuperación. Neste Entroido estaba composto por diferentes elementos. Tiñamos, por exemplo, a personificación do Entroido nunha figura, e as máscaras que acompañaban ese Entroido, e unha figura que se chama os mudados e as mudadas, que o que facían eran vestirse con roupa branca, cunhas máscaras, e encargábanse un pouco de sementar o caos. Iban polas casas e collían, pois, por exemplo, abrían a ventá e collían nas potas de cocido, pois o que fora, porque tamén era moi típico facer cocido ese día. Este ano é unha novidade que temos, que imos ter un pregón o día de saída das comparsas, que o venres 28, entón, pois, obviamente, van ser elas as protagonistas e farán elas o pregón. Como xa dixen, temos o pregón de novidade, pero tamén imos facer algunha actividade infantil en Cela e tamén, por exemplo, dentro dos premios que convocamos para o Entroido, creamos unha categoría para as AMPAs da vila, que tamén participan moito nos desfiles. O meu elemento favorito creo que é o primeiro día de saída do Entroido, porque estou tamén nunha comparsa desde fai 6 anos, entón pois ese primeiro día aí que sempre son os nervios de como vai sair todo e tal, sempre se vive así con moita intensidade.